Moi boa noite, xente de ben, que estades mirando a través da pantalla. Dede boa noite a esta noite de conxuros, de meigas, de feitizos, de coruxas. Hoxe imos ver unha trepidante e escalofriante historia dunha chave. A chave da fantasma branca. Unha fantasma branca dun home que pasaba todas as noites rezando a porta da súa amada sin que o seu pai se enterara. Ela deixoulle unha chave e ele entraba todas as noites para poder vela. Pero unha noite o home non apareceu. E ela suicidouse coa chave nas mans. Agora, cada noite, a súa porta ábrese soa, xa que esa chave cobrou vida. Esa chave, unha chave maldita. E vos comprobarédelo así. Soamente temos que invocar o espírito daquele home. Convocalo, chamalo e dicirlle: ven, espírito, fai que a chave volva a abrir a porta. E a chave cobra vida. E abre.